Pois, son Hano e adícome a ilustración dende hai máis de 20 anos. E estou aquí gracias ao convite da Asociación Galega de Profesionais da Ilustración para rendir tributo a María Antonia Dans, unha muller que considero que é preciso recuperar a súa memoria como ilustradora, como pintora, como muller artista, abrir os camiños aos que incorporarnos despois. A importancia e a trascendencia da obra de María Antonia ven desde esa case obsesión dela por ser artista nun contexto no que non era habitual, como muller que era, unha Galicia en pleno franquismo, pero que ela se sobrepuxo a todas esas circunstancias e iniciouse precisamente xunto a outra muller, como Lolita Díaz Baniño, e a partir de aí pues, se volveu un traballo artístico, creativo, cun fondo que reflectía precisamente esas humanidades de sobre todo, e o que máis a mí aprecio nela é esa capacidade de captar o que é a figura da muller galega, traballadora, desde un punto de vista moi, moi vanguardista e en conexión con esos movimentos que se daban na época en Europa, esas características estilísticas da súa pintura que se podían encargar dentro do estilo naif ou do expresionismo van a ser adaptadas por María Antonia para os seus traballos no campo da ilustración infantil e juvenil dos anos 60, 70, dun xeito que moi, moi apreciados por min e que tiven en conta a hora de encarar o encargo da miña ilustración para esta homenaxe. E todas esas texturas, esas atmósferas, creo que son moi interesantes e eu, pois, realmente influenciou-me bastante. Como despedida, pois, reiterar de novo o agradecemento á asociación e a todos os que fan posibles este tipo de eventos tan necesarios e a propia María Antonia Dans que é a protagonista principal e a inspiradora e exemplo a seguir.